que viñan a preguntar algo, dije, van salir no vídeo e tal, estes pimpins. Uf, que de puta madre, eso que te oíste? Carallo que ten pouquísimo mando. Uf, tal atácolo. Que esto mola. Cualquier cantidad. Hostia, pero ahora parece que non sube, ou si. Ou é a falta de confianza, ven agora o refachiño. Eu noto, no da salida, joder. Nótaselle que costañe subir, Pero así como coñe forza, ni, ahora xa olvídate, men. Costañe subir ao cabrón ao principio. Pero tamén porque non fai tanto vento. Con máis vento ten que ser a hostia. E voando lento e tal. Mira, as alas son planiñas. Ya yo vai. Hai que empezar a facer outro. A subiu, Ten que mirar bien a tapa de alianza, porque es un cuerpo aí. Sí. Bueno, vamos ao aterrizaje lá. Bueno, primeiro un destes e tal. Fan ni un solo, porque sale. Como un solo e tal. Fajoñe un solo porque non vexo moi claro, Ahora. Merda. Pasouseme de voltas. Gaiotas. Que orfollo. Orfollo con fatatas. Vamos a polo outro, entón un pouquiño máis para atrás. Ou sacarnos aquí xa así virando, pero hostia, non? Ahora. Párate, hostia, párate. Joder, meu. Co ben que sale o primeiro. Ir máis baixo. Hostia, quedoume colgado aí, meu. Estaba mirando para o coche. É que eu tampouco me quero pasar para lá, pois senón, carallo. Ves? Ui. Ahora baixas, Merda. Virou modelado xa o vento. Perfecto. Sí. Tiña os flash postos. Non ten mal. Oíste? O que pudo ser?